Bueno, a verdade é que ao longo desta última legislatura, xa dende a pasada legislatura e mesmo que levamos de legislatura, estamos a comprobar que a fórmula do cooperativismo contribúe na nosa sociedade económicamente, posto que é unha das fórmulas elexidas pola xente que se atopa en desemprego para sacar adiante o seu proxecto de vida, o seu proxecto empresarial. Isto constata o feito de que, por exemplo, dende o ano 2012 ata agora, foran preto de 91 as cooperativas, 91 con 800 socios que se puseron en marcha no último ano e medio. E, ademais, de elas, 27 delas foron postas en marcha baixo un paraguas que é a rede Eusumo, unha rede constituída por esta Consellería de Traballo precisamente para impulsar a creación e a constitución de cooperativas, porque sabemos que é unha fórmula, bueno, pois de emprendemento pola que está apostando a nosa comunidade. Comunidade, por certo, onde xa hai 1.200 cooperativas con 90.000 socios. Somos unha comunidade característica desta fórmula. Hoxe é o Día do Cooperativismo Galego, hoxe queremos precisamente resaltar e ensalzar esos valores que transporta as cooperativas e, sobre todo, tamén destacar o valor da excelencia, da innovación e do esforzo que desenvolven algunhas delas con un premio que hoxe daremos.